Vou explicar a Guerra Civil Española, que transcurre dende 1936 a 1939, utilizando para explicación fragmentos da canción Suya mi guerra do grupo La Raíz. Eran años de ilusión y banderas de morado, los versos de los sin voz, gritos de Lorca y Machado. Cando se produce a sublevación militar do ano 36, di a canción da Raíz que eran anos de bandeiras de morado e versos de Lorca e Machado. E iso refírese a que estes dous poetas apoiaron durante a Guerra Civil o Goberno da República. De feito, Lorca foi represaliado e o morado refírese, obviamente, ao color da bandeira da República, da Segunda República. Bueno, pois contra ese goberno establecido despois dunhas eleccións, realízase unha sublevación militar ou un golpe militar que se inicia o 18 de xullo de 1936. Iso marcará o comezo da nosa Guerra Civil, que estivo baixo a dirección, ese golpe de Estado, do exército, con 3 militares á cabeza dese golpe de Estado: Sanjurjo, Franco e Mola. Obviamente, o exército contou co apoio doutros grupos sociais ou doutras forzas políticas. Recibiron o apoio dos carlistas, dos monárquicos alfonsinos e tamén dos falanxistas. Aquí tedes a imaxe de algúns destes líderes militares que participaron no alzamento militar. Aquí tedes a Sanjurjo, a Mola e a Franco, que eran os tres fundamentais. E, bueno, Franco tivo a sorte, digamos, que estes outras dúas figuras, Sanjurjo e Mola, bueno, pois morreron durante o período da Guerra Civil e iso permitiulle que finalmente el se convertera no líder único e todopoderoso que lideraría despois España durante case 40 anos coa súa ditadura. A sublevación, polo tanto, do día 18 e 19 de xullo do 36 marcaba o comezo da Guerra Civil. Franco iniciaba o golpe de Estado ou sublevación nas Canarias, que era onde se encontraba, trasladábase a Marrocos e despois, durante eses 2 días, 18 e 19 de xullo, producíanse sublevacións no resto dos territorios da península, o que marcaba, bueno, pois a extensión do golpe de Estado e o comezo da Guerra Civil. Obuses que roban el sueño, en esas noches silbaron, la tierra se parte en dos. Como o golpe de Estado fracasa no sentido de que os golpistas son incapaces de controlar todo o país, iníciase unha guerra civil que duraría dende o 18 de xullo de 1936 ata o 1 de abril de 1939. E como di a canción da Raíz, a terra, o noso país, España, dividíase en dúas partes. Por un lado, a España nacional, baixo o poder das tropas franquistas, e por outro lado, a España republicana, baixo o control do goberno republicano. Visto nun mapa, sería este, a parte azul sería a da España franquista e a parte de cor area sería a da España republicana. Fixadevos que nun primeiro momento a zona máis industrializada do país, a zona de Cataluña e a zona do País Vasco, así como a capital, como Madrid, quedou baixo o control do goberno republicano. Iniciábase, polo tanto, a partir dese momento, a Guerra Civil, que tivo varias fases, e durante eses 3 anos da guerra, bueno, pois enfrontáronse 2 exércitos. Por un lado, o exército nacional, liderado por os franquistas ou baixo o poder dos franquistas, e o exército popular, que era o exército da República, con menos formación militar que o exército dos franquistas. Esta imaxe que tedes aquí, bueno, pois reflicte un pouco a superioridade militar e técnica que tivo, nalgúns momentos, o exército franquista con respecto ao exército republicano. Isto sería unha especie de blindados, así feitos na casa, que tiña o goberno da República. En realidade non eran máis que camionetas as que se trataba de blindar ou de protexer con planchas metálicas. Eran os que se coñecían como tiznaos.
E durante a Guerra Civil a propaganda e a publicidade foi moi importante para minar a moral do bando contrario e tamén para manter alta a moral do bando propio. Estes son dous cartéis de publicidade do bando franquista, fixadevos que neste da dereita tedes o característico saúdo e neste da esquerda fixadevos no lema Franco mantiene la paz en España. Fixadevos o que pasa no resto de Europa, está en chamas, con revolucións. Non perdades de vista que no ano 1917 triunfara o comunismo en Rusia e a partir dese momento, bueno, pois nalgúns países europeos houbo intentos de revolucións comunistas. Estes son cartéis do bando republicano. Fixadevos, por exemplo, que este é un cartel da CNT, acordadevos que era o sindicato dos anarquistas, e este é un cartel da UGT, o sindicato socialista, que o que nos está dicindo é que a Igrexa foi un aliado fundamental durante a Guerra Civil e tamén durante a ditadura bueno, pues, do franquismo. Estas dúas imaxes que vos puxen aquí reflicten outro das características da nosa Guerra Civil. As mulleres participaron na Guerra Civil tanto no bando franquista como no bando republicano. No bando franquista e tamén no bando republicano, bueno, pois moitas veces como costureiras, aportando roupa para os soldados da fronte, pero no bando republicano as mulleres tamén participaron no campo de batalla, como reflicten, bueno, pois estas imaxes que tedes aquí, serían as coñecidas milicianas. Y gritan no pasarán con acento americano, y gritan no pasarán con acento americano. Fixadevos nestes mapas como iniciada xa a Guerra Civil entre xullo do 36 e novembro do 36, fixadevos como vai aumentando a cor azul, é dicir, o territorio controlado polas tropas franquistas. Nun primeiro momento o seu obxectivo obviamente foi tomar a capital do país, non o conseguiron. Madrid, a capital, conseguiu resistir en gran medida gracias ao apoio das brigadas internacionais. Como di a canción da Raíz, fala de que tiñan acento americano, porque as brigadas internacionais eran voluntarios de diferentes países que viñeron a España a defender o goberno democrático da Segunda República. Un dos lemas tamén do bando republicano na Guerra Civil foi o lema "No pasarán", o que tamén fai referencia á canción da Raíz, e ese lema foi utilizado nun discurso para rendir homenaxe ás brigadas internacionais por esta muller que tedes aquí, que foi Dolores Ibárruri, a que se coñece como a Pasionaria, unha das figuras femininas fundamentais do comunismo español. A los que saltan fronteras y empujan con fuerza, a los que empujan con fuerza para demolerlas, a los que saltan fronteras y empujan con fuerza, gracias a ese grito, suya mi guerra. Como digo, estas brigadas internacionais, bueno, pois estaban formadas por voluntarios de diferentes países que viñeron a España loitar contra o fascismo, que deron moral ao bando republicano e que foron claves para evitar que nos primeiros meses da Guerra Civil as tropas franquistas tomaran a capital, tomaran Madrid. Tiveron que abandonar o país en outubro do ano 1938 pola presión internacional. E a nivel internacional chegouse a un acordo de non intervención, é dicir, ningún país europeo intervería na Guerra Civil Española. Ese acordo de non intervención foi respectado polas democracias europeas, por Francia e Gran Bretaña, que terían que ter sido as que apoiaran o bando republicano, mentres que, en cambio, a Alemanha nazi e a Italia de Mussolini non respetaron o acordo de non intervención e si deron un apoio clave fundamental ao bando franquista. Este sería un pouco, así esquematicamente, o apoio internacional que recibiu o bando republicano. A axuda internacional é un dos factores que explica
o éxito do bando franquista, o triunfo dos franquistas na Guerra Civil Española. Non é o único factor, pero sí un factor clave e importante. Tierra se parte en dos y el mundo mira a otro lado. Guernica llora, sangra el corazón, la libertad es pecado. Como di logo a canción da raíz, o mundo mirou pa outro lado, no sentido de que se asinou ese acordo de non intervención que, como dicía, respectaron fundamentalmente as democracias europeas, Francia e Gran Bretaña, que deberían ter axudado o goberno da Segunda República. Como vedes nestes mapas, de xeito progresivo a medida que avanzaba a Guerra Civil, o territorio que controlaban as tropas franquistas, en azul, ia aumentando de xeito progresivo. Unha das fases clave da Guerra Civil foi a toma desta fronte norte, e xa debos que eran territorios con importantes recursos mineiros, territorios industrializados. E para tomar eses territorios da fronte norte, foi clave o apoio internacional que prestaron a Alemanha nazi e a Italia fascista de Mussolini ao exército franquista. A Lexión Cóndor, a aviación da Alemanha nazi, bombardeou Guernica en abril do ano 1936 e, pois foi un dos factores clave, das batallas clave neste control da fronte norte. Como decía a canción da raíz, Guernica chora, no sentido de que Guernica non tiña obxectivos militares, era unha poboación civil que foi bombardeada e que foi completamente destruída pola aviación nazi. Moitas veces dice que a Guerra Civil Española foi pois un experimento, unha Segunda Guerra Mundial en miniatura e, sobre todo, serviu para probar nun campo de batalla real o armamento que estaba perfeccionando a Alemanha de Hitler. Un dos cadros, ou o cadro que representa por excelencia o bombardeo de Guernica, é este que tedes aquí na imaxe, que é un cadro que realizou o pintor cubista Picasso, que realizouno baixo as ordes do goberno da República. No ano 37 houve unha exposición universal en Francia e Picasso representou neste cadro o sufrimento do pobo español no marco desa guerra civil. Fixadevos, por exemplo, algún dos elementos que aquí encontramos. Mirade, por exemplo, este aquí da esquerda, aparece unha nai cun fillo no seu colo, símbolo do sufrimento e da morte e da violencia que se producen en todas as guerras. E aquí, aínda que non o cheguedes a ver moi ben nesta imaxe, aparece unha paloma que solamente ten a metade do seu corpo de cor branca, a outra metade vai en cor negra e grisácea. Iso significa que a paz estaba rota e por iso esa paloma, símbolo da paz, está representada desas dúas cores. Poema de Alberti, conciencias despierta. Primera línea del frente, Carmela, no vuelvas. Que el Ebro huela derrota, pero no cuelgues tus botas. Este mapa reflicte xa a desaparición da fronte norte. Como vedes aquí, todo este territorio xa estaba baixo control das tropas franquistas. E máis, fixadevos que no verán de 1938 os franquistas conseguiran illar Cataluña do resto do territorio que controlaba aínda a Segunda República. Por iso, o goberno da Segunda República plantexa a coñecida Batalla do Ebro. Pero a Batalla do Ebro, como di a canción da raíz, foi unha derrota para o bando republicano, porque o obxectivo da Batalla do Ebro era romper este brazo que conseguiran introducir os franquistas, é dicir, volver a unir a zona de Cataluña co resto da España republicana. Esa Batalla do Ebro supuxo o principio do fin para o bando republicano na Guerra Civil. A partir dese momento sucedéronse constantemente as derrotas. Como vedes neste mapa, a zona de Cataluña caeu baixo o control total das tropas franquistas e a partir dese momento sucédense, como digo, as derrotas. Ademais, dentro do bando republicano vívese unha auténtica guerra civil interna, é dicir, as forzas políticas que apoiaban a República, comunistas, socialistas, anarquistas, enfróntanse entre elas.
O 28 de marzo de 1939 caía a capital, Madrid, e o 1 de abril de 1939 asinábase o último parte de guerra. A partir da batalla do Ebro e da caída de Cataluña, os republicanos e as persoas de ideoloxía de esquerdas que de algún xeito estiveran ligadas á Segunda República fuxiron de España, fuxindo da represión franquista, tiveron que exiliarse. O último barco con refuxiados españois que sae de España é este que tedes aquí, o Stambrook, que parte do porto de Alicante. Este é o último parte de guerra, un documento histórico que asina o generalísimo Francisco Franco Bahamonte. Fixadevos que xa asina como el generalísimo, neste momento, 1 de abril de 1939, os dous outros xenerais que organizaran e lideraran tamén o golpe de Estado, Sanjurjo e Mola, xa morreran, polo tanto, neste momento Franco era un líder indiscutible. Este último parte de guerra di: en el día de hoy, cautivo y desarmado, el Ejército Rojo han alcanzado las tropas nacionales los últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Era o 1 de abril de 1939. A guerra comezara coa sublevación en Marrocos o 18 de xullo de 1936. As consecuencias da Guerra Civil Española, bueno, foron nun primeiro momento consecuencias demográficas, perdas demográficas que afectaron a poboación civil. Estes debuxos que estaban aquí ao comezo son debuxos de nenos que reflicten os bombardeos que sufriu a poboación civil durante a Guerra Civil. Neste caso, o que reflicten son os bombardeos que realizou a aviación nazi que colaboraba co bando franquista. Obviamente, tamén pues, o bando republicano realizou bombardeos sobre poboación civil. Bueno, estas perdas demográficas, bueno, van ligadas moitas veces a parte dos mortos que houve durante o conflicto, aquelas persoas que se viron obligadas a exiliarse, a sair de España, para evitar a represión do bando franquista. A maior parte dos exiliados dirixíronse a Francia, México e a Unión Soviética. E pues hai un grupo deses exiliados que se coñecen co nome de dos nenos da guerra. Son, bueno, como di o seu nome, nenos de persoas, de familias de ideoloxía de esquerdas que, visto como avanzaba a Guerra Civil para o bando republicano, decidiron sacar do país, de España, os seus fillos e fillas. Moitos deses nenos acabaron refuxiáronse na Unión Soviética e ali fixeron a súa vida, soamente xa de anciáns e de xubilados regresaron a España. Outro grupo de exiliados acabou os seus días en Arxelia. Acordadevos que Arxelia era unha colonia francesa, entón tamén houve un grupo de persoas que acabaron os seus días en Arxelia. Non vos esquezades que pouco despois da Guerra Civil Española, que remata en abril de 1939, comezará a Segunda Guerra Mundial en setembro de 1939 e que Francia vai ser ocupada polas tropas nazis. E o mesmo que Francia, Arxelia como colonia francesa, pois tamén vai ser controlada polos nazis. Este documental que tedes aquí, que se titula así, Cautivos en la arena, conta a historia de algúns exiliados republicanos españois que acabaron os seus días en Arxelia e que lles pasou unha vez que os nazis controlaron Arxelia. Recomendo-vos que o vexades, está disponible en YouTube. Outro grupo de refuxiados españois exiliáronse en Francia e, como dicía antes, Francia vai ser ocupada polas tropas nazis e cando os nazis encontran refuxiados españois de ideoloxía de esquerdas en Francia, bueno, pois capturan eses prisioneiros e lévanos a algúns deles a campos de concentración ou a campos de exterminio. Este campo, o campo de concentración de Mauthausen, coñécese como campo dos españois. Os españois foron os primeiros que chegaron a este campo de concentración
E, como vedes aquí nesta imaxe, fixadevos na pancarta que está escrita en español que reflicte o momento no que ese campo de concentración, bueno, pois é liberado, é dicir, xa estamos no final da Segunda Guerra Mundial. Eses refuxiados españois que acabaron en campos de concentración nazi levaban este emblema, este triángulo, coa S de España, vale? Tal e como reflicte nesta imaxe. Puxenvos un fragmento de Edpuzzle deste documental El convoi de los 927, que tamén está disponible en YouTube e que vos recomendo que vexades, que conta como un grupo de españois que estaban en Francia, cando Francia é ocupada polos nazis, acaban neste campo de concentración e neste documental, bueno, pois contavos a historia daquelas persoas que conseguiron regresar a España e das persoas que conseguiron sobrevivir a Mauthausen. A represión foi outra das consecuencias da Guerra Civil. Houbo represión nos dous bandos, por suposto, houbo represión republicana, realizáronse execucións en xuizo previo, como por exemplo a de Xosé Antonio, o líder da Falanxe. Tamén se executaron a sacerdotes. Acordadevos que a Igrexa foi un dos piares fundamentais que deu apoio na Guerra Civil ao bando franquista. Tamén se realizaron execucións na cárcel Modelo de Madrid e quizáis un dos acontecementos máis significativos da represión republicana produciuse en Paracuellos del Jarama, onde se calcula que foron executadas alrededor de 2.500 persoas. Hoxe, esta igrexa e esta cruz recordan esa represión republicana. Tamén houbo represión na parte do bando franquista. Realizáronse execucións en xuizo previo durante os 3 anos da Guerra Civil e tamén ata ben avanzados os anos 40. A parte diso, temos que sumar aquelas persoas que acabaron en campos de concentración ou en cárceres, aquelas persoas que foron sometidas a traballos forzados, como por exemplo aqueles prisioneiros políticos que realizaron o Val dos Caídos. Outro grupo de persoas que non conseguiron exiliarse, bueno, pois viviron escondidos durante moitos anos en España e van ser constantemente perseguidos. Son os que se refuxian moitas veces nos montes, que coñecemos co nome de maquis. Hai outro grupo de persoas que van ser depuradas dos seus postos de traballo por consideralas afíns ao ideario e as ideas da Segunda República. Neste caso das depuracións, bueno, pois foi especialmente significativo o caso dos mestres e das mestras, e aquelas persoas que foron executadas, bueno, pois moitas delas acabaron e aínda están en fosas comuns. Hai aínda unha parte de familiares de vítimas de represaliados polo bando franquista durante a Guerra Civil e durante os anos da ditadura que aínda non recuperaron os restos dos seus familiares. Este é un parágrafo que amosa as palabras dun dos xenerais, dos líderes golpistas, que de algún xeito chama a practicar a violencia contra as mulleres republicanas. Neste caso, o texto que tedes aquí, bueno, pois fálavos dun psiquiatra, Antonio Vallejo Nájera, que consideraba que o marxismo era unha enfermidade mental que era propia de persoas intelectualmente débiles. Por iso, moitos nenos que durante os anos da Guerra Civil, bueno, pois se lles perdera as pistas de seus pais, ou nenos que eran fillos de nais solteiras, ou nenos que eran fillos de presas republicanas, bueno, pois acababan en hospicios, quitábaselles a tutela bueno, pois a esas nais de ideoloxía de esquerdas e eses nenos eran entregados a familias afíns ao réxime franquista. E aínda hoxe, pois hai familias que loitan por encontrar ou ben os seus fillos ou ben as súas nais e pais. Durante outra consecuencia da Guerra Civil tamén foron as perdas económicas. Produciuse unha profunda crise económica despois da Guerra Civil que vai provocar uns anos de fame e racionamento durante a posguerra. E a consecuencia política que poderíamos sinalar
bueno, pois foi o establecemento dunha ditadura liderada por o xeneral Francisco Franco Bahamonde, que estivo en España dende o ano 1936, se consideramos o inicio da sublevación, ou dende 1939, dende o final da Guerra Civil, ata o 20 de novembro de 1975, día no que se produce a morte do ditador.